Ola, chámame Miguel e vou ler Maxia. Aquela mamá, Óscar foi ata a casa da Torre Vermella. O bebé estaba no verde e a tía Elisa tiña presa. Que ben que chegache, coida do bebé, volverei axiña. De súpeto, o bebé botouse a chorar. Óscar arroulouno, encolleuno no colo, pero non acougaba. Cantoulle unha nana, paseouno pola casa, non servía para nada. Entón Óscar pensou, este bebé ten fame. Buscou pola cociña, pero a neveira estaba baleira e a tía Elisa non daba chegado. Óscar puxo o bebé no carriño e correu á panadeira do seu amigo Isabel. Ismael, podesme dar un pastel para este bebé que non acouga e que tía Elisa non chega e a neveira está baleira? Un bebé é pequeno demais para comer o pastel, dixo Ismael. A Óscar gustáballe os pastéis, pero como Ismael sabía máis que el, foi á horta de Dona Honoría. Dona Honoría, podemos dar un cenoiro para este bebé que non acouga e a tía Elisa non chega e a neveira está vacía, está baleira. Un bebé non pode comer cenoiras porque non ten dentes, dixo Dona Honoria. Óscar non se fixaba se o bebé tiña dentes, pero como Dona Honoria sabía máis, Cael foi a casa do granxeiro Manolo. Manolo, pódeme dar un ovo para este bebé que non acouga e a tía Elisa non chega a neveira está baleira. Se lles das un ovo, o bebé pode poñerse amarelo, dixo Manolo. Óscar escoitaríalle dicir a súa nai que os ovos axuden a medrar, pero como Manolo sabía máis que el, foi a peixeira de Mariña. Mariña, pódeme dar sardiñas para este bebé que non acouga e que a tía Elisa non chega e a neveira está baleira? Un bebé non lle podes dar sardiñas porque se atragua, dixo Mariña. Os berros do bebé eran tan fortes que ameazaban con derrumbar a peixería e Óscar foi voando á carnicería de Don Ramón. Don Ramón, podesme dar un pouco de xamón, que este bebé non acouga e que a tía Elisa non chega e a neveira está baleira, pero Óscar, os bebés non comen xamón, dixo Don Ramón. Que raros son os bebés, pensou Óscar, e sen saber que facer volveu a casa da Torre Vermella. Óscar meteu no berce ao bebé que estaba morando como unha berenxena de tanto chorar. De pronto entrou a avó en res. Pobriño, ten fame, dixo. Tía Elisa non chega e a neveira está baleira e este bebé non come pastéis, nin cenorios, nin ovos, nin sariñas, nin xamón. Non sei que imos facer para darlle de comer, respondeu Óscar. O avó riu
as gargalladas, ciscoulle un ollo e díxolle: haberá que facer maxa, e marchou. Non tardou nada en volver coa tía Elisa, que viña cargada. Menos mal, dixo Óscar, e mira a compra con curiosidade. Pensou: que traerá para o que o coma o bebé? Tía Elisa deixou as bolsas, sentou no sofá e colleu o bebé, que non paraba de chorar. Despois desabotou a blusa, entón o bebé quedou calado e empezou a comer. Maxa, dixo o avó a Óscar, que la maxia pareceu maravillosa. Antes de regresar a casa, tía Elisa deulle a Óscar un puñado de cereixas e un tarro cunha miñoca. Cando saía da casa da Torre Vermella, o bebé dormiu no seu berce feliz. E colarín colado, este conto está rematado.